A sétima edición do Rompetiño Jam comeza mañá cunha programación chea de música. Agárdase que preto de 10.000 persoas vivan neste festival que inclúe competicións de skate, BMX ou 3x3. Conta atrás para que por todo son viva o seu festival de cultura urbana. O Rompetiño Jam regresa mañá coa súa sétima edición onde a música, o deporte e os obradoiros protagonizarán esta fin de semana. Hoxe ultimábanse os detalles xa que mañá a tarde o Rompe abrirá as súas portas. De momento imos en tempo, sempre son os últimos días un pouco de agobio, pero bueno, estamos terminando agora de vallar todo o que ven sendo a zona de música, vendrá o tema do concerto pola tarde para poñer o tema do escenario, despois polo outro lado son temos todo o que ven sendo skateparks, zona de competicións, e bueno, as expectativas este ano son boas, esperamos 3.500 personas por día, e pensamos que será dos anos máis completos desde antes da pandemia, esperamos que veña todo o mundo, está todo o mundo invitado a diferentes zonas de deportes e, bueno, pensamos que sea un día divertido. Mañá a 7 da tarde dará comezo o festival, unha tarde e noite que estará protagonizada pola música urbana. O que ven sendo horario, a apertura de portas será sobre as 7 da tarde, esperamos que se alargue a festa hasta as 5 da mañá, 5:30 ter todo desalojado, porque sempre hai que armar todo para o día seguinte, hai que descansar, hai que empezar xa o sábado cas competicións, e, bueno, sí que esperamos que sea un día completo, máis ou menos o aforo está casi completo, invito-vos a que a xente facer un chamamento que veña por as últimas entradas e que pasemos todos ben. E logo o sábado iniciaránse as competicións referentes do Rompe. Empezaremos aquí ás 10 da mañán, pasaremos pola zona de skatepark, despois habrá básquet, habrá diferentes obradoiros para que a xente poida vir a cortar o pelo, ver diferentes tipos de ambientadores que poden ofrecer por aí, poden ofrecer diferentes actividades cos nenos tamén, obradoiros, un pouco para todas as idades, non só centrarnos na xuventude e na festa. Mentres que o punto final a esta sétima edición chegará o domingo. O domingo tamén temos diferentes escenarios montados por resto de zonas, un pouco para diferentes idades, zonas de terrazas, para poder disfrutar un pouco cos nenos, que poden vir os pais, que poden vir os fillos, diferentes actividades que creo que pode englobar o que ven sendo un pouco toda a localidade do Son e arredores. Outro dos imprescindibles do festival é a marca de roupa Rompiente Clothing, que contará con deseños especiais para esta edición. Temos a tenda oficial de RP aquí, onde podedes ver diferentes camisetas. Esta é a que temos do festival do ano pasado, que, bueno, este ano xa queremos unha nova camiseta, como é a costume xa nos últimos anos, e están todo o mundo invitado a pasarse por ali e ver o que hai. O primeiro concerto que se vivirá neste Rompetiño será o de Miranda, que comezará ás 8 da noite. Logo, 8 artistas máis pasarán polo escenario, como Sara Malacara ou Selecta, nesta primeira xornada do festival.